La cabeza de lista por la provincia de Ourense del bloque nacionalista galego, Noa Presas, agradecía esta mañana en Telemiño la confianza depositada por su partido en ella y recalcaba que la campaña de los nacionalistas será en positivo. Pois, en primeiro lugar, un importante sentimento de agradecemento cara a militancia e cara a organización por volver a confiar en min, pero tamén de grande responsabilidade, non? Porque é sempre importante representar un colectivo e, bueno, pois espero estar á altura e que tamén pois, estes 4 anos de experiencia no Parlamento se vexa reflectido en que o BNG nestes momentos pois, ten a oportunidade de chegar a máis persoas, que estamos nun momento no que ademais eu entendo que estamos a recibir apoio social e cada vez máis persoas identificadas coas propostas que temos que explicar. Espero que iso nos facilite facer unha boa campaña e ter tamén un bo resultado. Noa Presas también cree que los resultados del BNG serán muy positivos para su formación política. Neste momento, pois é incuestionable que estamos nunha tendencia positiva, que estivemos facendo un bo traballo con toda a humildade no Parlamento galego, tamén coa recuperación da presenza no Congreso dos Deputados e Deputadas, e creo que a xente ve que nun tempo de inestabilidade política, de confrontación, pois que pode confiar no BNG como unha forza política seria, como unha forza política á alza e que ten moito que xogar neste partido, sobre todo eu creo que en Ourense, porque aquí onde se xoga o Partido Popular a súa maioría absoluta, que non estuvo tan cerca nunca de ser desmontada e que temos pois unha oportunidade de ser o pé para un cambio real neste país.